día a todas e a todos. A verdade é que entrar neste pacto provincial xa fai 2 días que a mostra temos xa montada e ver a todas estas escritores e escritores ler os seus textos aún emociona porque creo que a cultura debe estar sempre presente e a nosa lingua e a nosa literatura nos espazos públicos non é importante que estean, é necesario. En primeiro lugar, gustaría disculpar a presidenta que non pode asistir e, sobre todo, dar os parabéns a Anxo Cavada por este proxecto que a verdade que desde o primeiro momento que mo fixo chegar e xa o ano pasado falaramos del, pois vímolo con moito agarimo porque nos parecía un proxecto moi interesante e porque nos ia coincidir no noso ano da lingua, entón nos sentimos orgullosos de que haxa esa forma de traballar que nos permita circunscribilo a estas conmemoracións. Eu nada máis, vou dar paso ao comisario da exposición, agradecer a todas e a todos a vosa presenza e moitas gracias. Bueno, bo día a todas e a todos, gracias por estar aquí nunha mañán así xa de verán, pero creo que co voso calor e co voso agarimo pois fai que a exposición ainda floreza un pouco máis. Agradecer a Diputación Provincial que acolla esta mostra, creo que é unha maneira de que as institucións estén un pouco comprometidas co país, coa lingua, e notar eso, pois, enchenos un pouco de optimismo. Cando agradecer tamén a Xosé Leal que cando lle falara do proxecto, pois o acollera con boa disposición, e entón creo que o resultado se ve aquí e penso que valeu a pena, e valeu a pena porque na miña concepción fotográfica sempre intentei que as fotos deran que falar. O sea, sempre busquei esa mestizaxe entre a literatura e a fotografía. Xa desde hai anos fixera aquel proxecto Maregrafías, donde empecé a facer o traballo con escritores e escritoras, e ese Maregrafías salira un pouco de que ao principio, cando empecé na fotografía, lá nos anos 80, viñamos a precargadas con imaxes de fora, porque estábamos fascinados co que pasaba fora daqui. E entón eu dixen, se temos aquí un territorio fotográfico, un coto de fotografía excepcional, así foi como empecé a retratar os percebeiros de Ons, e daquelo saleu aquel traballo maravilloso que foi Maregrafía, onde algúns dos escritores e das escritoras xa prestaron as súas letras de magnesio, como di Manolo Forcadela, esas letras de magnesio que axudaron un pouco a pensar as fotografías. E un pouco tamén, despois de facer ese proxecto do mar, fixen o da terra, porque eu son de Sabucedo, que lle vou facer, e entonces tiña que facerle unha homenaxe a xente que apostaba pola terra, e fixemos o traballo de terragrafías, e logo en Vigo hai uns anos tamén o das vilas, de vilas galegas, onde eu un pouco mergulleime nas vilas, logo cada escritor de cada vila pois iba escribindo sobre o que sentía por ser nativo desa cidade, e pasaran 3 traballos, e entón dixe, eu teño que agora agradecer a xente que colaborou comigo nestes traballos, pois un pouco a súa relación comigo, a súa relación literaria, e dai xurteu este traballo dos retratos das escritoras e dos escritores. E por que ese pano de fondo? Podedes preguntarme por que colleu ese escenario. Non sei, eu creo, como todos, creo que quedei marcado por... Teño que agradecer sempre aos que nos marcan a nosa línea artística, e cando vin os traballos de Virxilio Viete, do fotógrafo de Soutelo, non sentí máis que unha conmoción, por decir, como un fotógrafo do povo pudo facer aqueles retratos tan impresionantes. E logo tamén, a par de facer reconocer un pouco a influencia de Virxilio Viete,
plantexeime o traballo como unha especie de vis-a-vis. Perdoade a comparación, pero todos os que tuvestes a paciencia de vir a esta sesión fotográfica sabedes que foi un proxecto onde volví moito a lata, porque algún me decía, bueno, teño 5 minutos. Eu decía, non, isto hai que facelo a lume lento, ten que ser un traballo onde haya unha complicidade entre o retratado e o retratista, onde eu casi sexa el e el sexa ou ela sexa eu. Nalgúnas fotos eu creo que sí conseguimos ese clima de complicidade, e entón eu estou contento do traballo que me impoñía un pouco de respeto ao principio, porque non é doado. Hoxe estamos acostumbrados aos selfies, a inmediatez, a rapidez, e entón parecíame que había que buscar outra maneira de transmitir a mensaxe fotográfica, e era facelo contando co que era ese xuntarse eu e o escritor, a escritora, e a ver o que podía salir de aí. E este é o resultado. Neste camiño, que é un camiño de hai, ao mellor, 6 anos ou 7, que empezamos, pois a marchar algúns e a recordar a Agustín, a Xosé Neira Vilas e a María do Carmen Krukenberg, que xa non están con nós, pero que daquela prestáronse a participar no proxecto, non? E recentemente tamén recordar algos como Xavier do Campo, que non pudo estar na antoloxía fotográfica, pero que é unha perda tamén para a lingua. E neso vou tamén relacionado coa lingua. Eu cando empecé co proxecto falei con o meu compañeiro e amigo Ramón Nicolás. El alentoume para seguir adiante co proxecto, e creo que era un proxecto que alimentaba as dúas cousas, o traballo fotográfico e o compromiso coa lingua nos tempos en que estamos, que está a pasar os tempos difíciles, non? E entón, a partir de aí, el tamén me axudou a ir recorrendo a xeografía galega e conectando con algúns que eu prácticamente nem coñecía, e sempre teño que recoñecer que fui acollido con moita solidariedade e que participastes activamente no proxecto, porque o proxecto é de todos vós, é corado, o sea, todos temos aí participación, e logo poder ao mesmo tempo que ver os retratos, ver o seu autorretrato literario, ainda nos permite pois pescudar un pouco no imaginario, que é o imaginario colectivo que aquí tratamos de recrear, porque de alguna maneira os escritores son os que nos traballan o imaginario da terra, e iso foi un pouco a aposta deste proxecto. Agradecer tamén a Ledicia e a Antonio, que a Ledicia e a Antonio pois van aquí a ler os seus textos. Ledicia e Antonio temos o placer de contar con eles dos recentes premios nacionales de literatura infantil e juvenil, que fan que o galego non sexa unha cousa aquí do territorio do noroeste, senón que as historias que escribimos aquí e que escribimos os escritores e as escritoras teñen trascendencia fora da nosa terra, fora das nosas fronteiras, e que lle reconozca ese traballo, pois eleva tamén o nivel da lingua, non? E nada máis, deixo-vos con eles, despois podemos, se queredes, facer un percorrido por as fotos para contar algunhas anécdotas, ou que algúns escritores ou escritoras nos falen de aquel encontro que tiveron comigo, algúns xa hai ben tempo, e un pouco que nos relaten os seus autorretratos. Nada máis, a verdade é que volvo a repetir gracias a Xosé por acoller este proxecto, e grazas a todos e a todas por estar aquí. Esperemos que disfrutedes deste traballo. Deixo-vos agora con Moncho, que nos vai a contar algo do traballo. Gracias. Bo día, moitas grazas por asistirdes. Falaba Anxo que as fotografías naceran a lume lento, e efectivamente estas cousas deben de ser así, como na realidade este proxecto que naceu a lume lento e que ven fraguándose desde hai moitos anos. A razón de eu estar aquí e de eu
poñer un prólogo de bolla a Anxo. Nós temos unha amizade forxada nos corredores dun instituto, nas clases, tamén na cafetería, e daquela isto vai creando vínculos de amizade, de relación. Nun determinado día, Anxo fálame deste proxecto que me parecía naquela altura fantástico, e como fantástico me parece estar hoxe aquí vendo a que aquel proxecto se ha convertido por fin en realidade. Eu todo o que tiña que dicir está contido no linear do libro, por lo tanto non vou estenderme moito, simplemente quería subliñar dúas ideas. A primeira, o fío tamén do que comentaba Anxo, que este é un libro de compromiso coa lingua, é un libro de compromiso coa arte fotográfica, é un libro de compromiso coa literatura, algo do que estamos moi necesitados. É un libro de compromiso coa literatura e coa nosa particular República das Letras. Gústame ver unha equidade nos retratos, nos autorretratos desta exposición, e gústame ver tamén esa ollada lúcida, esa ollada intensa, esa ollada poderosa que é a de Anxo Cavada cando se enfronta a un rostro, cando se enfronta a un escritor ou unha escritora neste caso. Eu creo que o proxecto de Anxo, estes autorretratos, realmente vai quedar como un libro clave para coñecernos nós mesmos e para recoñecernos naqueles escritores e escritoras que están hoxe aquí. Cando vemos a súa fotografía, vinculámoslo co que nos lemos no pasado e co que nos leremos deles, moi probablemente, tamén no futuro. Daquela, eu simplemente darlle as grazas a Anxo por esta honra de poder estar aquí hoxe falándovos, de poder escribir unhas liñas de carácter prologal e insistir en que esa ollada lúcida, esa ollada transparente e poderosa que ten Anxo vese aquí a través dos seus autorretratos. Moitísimas grazas a todas e a todos. Convidarme aquí a estar nun día que é tan importante para él e logo, sobre todo, por esta maravilla que fixo. Eu cada vez creo máis que é importantísimo establecer sinerxias e é extraordinario que a fotografía abrace a literatura e abrace o imaginario deste país, ademais con esta elegancia. E nada, isto é o que eu escribín sobre min mesma cando vi un dos retratos que me fixo Anxo. Creo que a día de hoxe podría suscribir cada unha destas palabras. Din por aí que eu son un ser singular, que atraio os surrealismos e que ben podería ser o personaxe principal dunha novela de Boris Vian ou tal vez Richard Brautigan. Sinceramente, gústame pasar pola vida sabendo que no momento menos pensado podo verme enguedellada na situación máis inverosímil. E podo garantirlles que isto sucede prácticamente todos os días. Como, por exemplo, cruzarme cun tipo que fai bicicleta estática nunha praza de garaxe, ou que un cabalo persiga o meu coche, podería ser perfectamente un dos cabalos de Saucedo, polo monte adiante e acabe coa corda que leva o pescozo enganchada a un dos espellos retrovisores do meu coche. A vida avanza como se nada, rodeada desta explosión de acontecementos que se suceden. Mentres todo isto pasa, eu escribo poesía, relatos, novelas. Tal vez porque hai episodios que se incrustan e a escrita é un bon método de expurgación. Ou tal vez porque se hai algo que me supera, ese é o meu mundo interior. Por unha razón ou por outra, levo toda a vida, desde nena, entregada ás historias. Creo que unha das poucas cousas que tiven claras desde sempre é que quería dedicarme a escribir. E así foronse sucedendo os libros, Unha estrela no vento, Xardín de inverno, Corazón de Xúpiter, Recinto gris, Escarlatina e tantos outros que habitan ali nos andeis das librarías, agardando que alguén os leve para casa e os devore para toparse ali dentro. En realidade, os libros son espellos, e os escritores, as escritoras, somos sopradoras de vidro. A miña vida bambease como a pértiga que sostén un funambulista, facendo equilibrios, sempre facendo equilibrios, no borde que separa a realidade da ficción. Exactamente así é como eu quero que siga sendo. Grazas, Anxo. Hola,
días a todas e a todos. Estaba dicendolle que eu creo que o meu debe ser un dos máis antigos de todo. E non sei que, porque estou diante dun poeta da imaxe, como sempre o definín, a Anxo, para min un poeta da imaxe sabe buscar toda esa parte lírica e humana que temos os que nos poñemos fronte non a súa cámara, sino a súa ollada, que é máis importante. Por iso, el conseguiu algo cando me pediu, me comentou este proxecto, algo que, de alguma maneira, me enganou, porque me adín totalmente. Este texto é un texto moi especial, la verdade. Sei dun home para Susi. Sei dun home que complementa o seu cabelo cano cun sombreiro. Verde o sombreiro unhas veces, pero tamén negro, gris ou de pensamentos amputados. Tristes os seus ollos de ter vivido no engano permanente. Canso de tanto discurso baleiro en cidades fuxitivas. Agárrase na pipa para non escoitar o estrondo dos reloxos rotos que berran. Aqueles reloxos que afogaban certas ideas solares, aínda que algo tépedas, as que se aferraba ao longo dun tempo mudo e abafante. Sei dese home de sorriso clandestino, testemunha das feridas que os amenceres fríos deixaban na pel dos que agardaban crachar as mentiras sen voz. Sei dese home agochado na rebotica da memoria sombriza que bate nos incendios provocados pola pestilencia dos cobardes. Tiña medo a sair, non foi un heroe ende xamais. E sei desas dúbidas sometidas tras dunha loita cos escaparates da envexa que ese home de ollada cansa tivo que soportar nalgúns fragmentos da nosa historia. E tamén sei como se ergueu unha e outra vez baixo a chuvia dos invernos agres ao longo dun tempo de negror e febre, de peixes no pavimento, de focos apagados. E sei das chamadas telefónicas que cada pouco recibe daqueles que fuxiron na mesma dirección que ao mar revolto, máis sen ondas, nin rochas, nin enigmas. Pero el non lles di nada, male a levantar a modo auricular, non paga a pena. E sei dese home que chegou a sentirse case un impostor, aínda existe moi preto dos abismos. E sei que merca billetes de vida en silencio, para que ninguén descubra o alento xordo que levará a dos inquilinos desafiuzados da ilusión. E ali, cando por fin chega e conmove a paisaxe, ecoan bellas músicas saídas das néboas compartidas, queimas e nos rescaldos das fogueiras acendidas polos versos silenciados dos traidores, e bícano as vaguas máis feraces do lugar. E entre as canles e regueiros, entre tumbas encubertas polas silveiras, entre arquitecturas mortas na penuria dos seus soños, atopa a man que lle dita versos coñecidos. Unha man de muller doce que o envolve, unha man cos dedos de manteiga ou de veludo que non lle permite que permaneza só coas súas temas. Unha muller que escorrenta as oidades, unha muller que transita polas rúas do amor e do consolo, que o pousa nas polnas dunha árbore nas que cantan os paxaros con acougo. E sei que o home senta baixo o carballo misterioso, apoia as súas costas no seu tronco e bebe o doce canto dos paxaros. Colle da man a muller e bisballe na face con tenrura os versos esquecidos nas páxinas amareladas dun bello libro de poemas que comeza a recordar o rostro. Dormía nas remansadas e turbias augas do silencio imposto pola vida. E o teu rostro mesturouse cunhas vaguas que naceron nas lembranzas curtidas. Era a mensaxe enviada polo corazón para sobrevivir. Todo mudou cando vin de novo o teu rostro e cantaron o Rei Señor e a Laverca. Sei dun home, en fin, que era poeta, e deitou as palabras entre canles e regueiros, entre tumbas ocultas polas silvas. Sei que quería que se unisen os cantos dos paxaros coas rimas sonoras dos poemas. Sei que quería anegar de sosego os petos de todos aqueles que naceron e medraron na bufanda traidora do engano. Gracias, Anxo.